Ola camiñantes, aquí estamos, no concello de Viveiro, no Monte Castelo, xunto á ermita de San Martiño. A xente ven aquí, máis ou menos na última quincena de maio, 1 de xuño, ven a romería e a tradición conta en coller a auga que se está estancada aí, que é moi boa para as afeccións dos ollos e máis tamén dos oídos. Iredes comprobando que estas rocas fermosas seméllanse moito ás que vimos en outros lugares. Aquí teis o que vos dicía eu, donde colla xente a auga, que é boa para as afeccións, ben da vista ou ben do oído. Seguiremos o noso camiño, deleitándonos destes paisaxes sin igual. Estes paisaxes perfectos que quedarán durante moito tempo na nosa retina. Estamos en este lugar chamado o Monte San Roque, un lugar moi importante para Viveiro e para a comarca. Veremos a Illa Coelleira, a Praia da Brela, limítrofes co concello maravilloso o Vicedo. Este concello donde a vista casi nos deixa perplejos ao ver tanta beleza, mirar a mar, mirar para poder ver aquelo que nos deixa impresionados. Ben camiñantes, pois aí, con esta fermosísima playa de area, o concello de Vicedo, a Praia da Brela e todo Viveiro, por testigo, despedimos aquí o programa de hoxe. Unha vez máis, quero darvos as gracias por ter este luxo de presentarvos a provincia. Moitas gracias por estar con nós e vémonos no seguinte camiño, espero que non con tanto frío.